Destacar que é o orzamento máis alto de todos, con un importe total de 32.568.424,74 euros, no que se inclúe o orzamento da EPE, a entidade pública empresarial das augas de Ames. Este goberno mantén ano tras ano o compromiso coa veciñanza de Ames, ampliando e mellorando os distintos servicios que presta o Concello, investimentos para os nosos veciños e veciñas con fondos propios da Diputación da Coruña e estatais. Tal e como se recolle no informe técnico financiero que forma parte do expediente, este orzamento será blindar tres áreas moi importantes para a veciñanza, como son a área de servicios básicos, a área educativa e a de servicios sociais, promovendo actuacións e investimentos que melloran a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, con investimentos en infraestructuras básicas tanto nos núcleos urbanos como no rural, melloran os servicios de conciliación, así como na atención dos nosos maiores e promoción da saúde. Todo isto acompasado con políticas de gasto que aumentan e reforzan o resto das áreas con programas de fomento do emprego, promoción e fomento do deporte, dinamización comercial e promoción turística, dinamización e ampliación das actividades culturais, desenvolvemento de políticas para a xuventude, programas de coñecemento e cuidado do noso medio, actividades de mellora na comunicación e transparencia, promoción da nosa lingua, reforzo de seguridade, etc. Neste orzamento para o 2024 quero destacar a creación da EPE, Empresa Municipal de Augas de Ames, que se poñerá en funcionamento o vindeiro 1 de abril e permitirá que os cargos que se lles pagaba á adxudicataria que xestionaba o servicio revirtan en melloras para o noso concello. Un plan de saúde mental. Seremos un concello pioneiro no que formaremos a traballadores municipais e teremos unha oficina de atención presencial a unidade de necesidades emocionais que orientará a aquelas persoas que se acheguen coas problemáticas demandadas. Está enfocado a poboación infantil, adolescente e de maiores. Plan de Solidade Cero, na que os nosos maiores terán personas que os escoiten e os axuden gracias ao traballo de voluntarios. Mantemento de alumeado público. O Concello de Ames mudou todo o seu alumeado a LED, que ademais de ser máis eficiente, nos permite un aforro enerxético. Axudas a deportistas de base. Ames é un concello novo, que é unha canteira de deportistas en distintas modalidades aos que llevamos a facilitar que sigan mellorando na súa vida. Mellora na recollida do lixo. Seguimos apostando polo sistema da mancomunidade Serra do Barbanza. Incrementarás a recollida do lixo en o milladoiro e vertaminas de 5 a 7 días a semana. Plan de promoción turística. Destacar a riqueza que temos no noso concello paisaxística, cultural e patrimonial. O orzamento do 2024 do Concello de Ames segue a mesma liña que en anos anteriores, dotando de máis crédito aquelas partidas que o precisan e facendo novos investimentos para a mellora da veciñanza de Ames. Pasamos así ao capítulo de gastos. Capítulo 1. Gastos de persoal. Sube un 6,93%, xa que se incrementa en 220.000 euros para adecuacións retributivas singulares, así como un incremento retributivo adicional e consolidable do 0,5% con efectos desde 1 de xaneiro de 2024. Tamén se suben as partidas para gratificacións, horas extra, para adecualas aos gastos efectivamente realizados no 2023 e mantén os complementos de festividade e nocturnidade da Policía e Fondo Social. Capítulo 2. Gastos correntes en servicios. Sube un 7,14%, incrementándose máis de 1 millón de euros. Recolle todos os compromisos de carácter contractual e outros gastos necesarios para o funcionamento do Concello. Esta subida de partida deriva fundamentalmente na mellor ampliación de servicios e prestacións, entre elas o servicio de limpeza diaria, limpeza de edificios, ayuda no fogar, mantemento de
capítulos 3 e 9, que son os gastos financieros e amortización, temos prevista a amortización do préstamo USI 2018, 2019, 2020 e 2021, polo que a débeda viva do Concello de Ames a 31 de decembro de 2023 está formada polos préstamos provinciais de ejecución de obras executadas en exercicios anteriores e polos préstamos bancarios solicitados para os investimentos de estrategia USI impulsados. O capítulo 3 ascende a 26.184,40, mentres que o capítulo 9 ascende a 89.327,41. Ambos capítulos supoñen o 0,37% do orzamento municipal. Capítulo 4. Transferencias correntes. Recolle subvencións e transferencias correntes. Neste exercicio ascende a 1.450.767,18 euros. As transferencias correntes suponen un 4,65% do orzamento do Concello. Neste exercicio, as transferencias correntes incrementanse en 218.624,53 euros, o que supón un 17,74% máis con respecto ao 2023. Esta variación é debido ao incremento do convenio co transporte metropolitano e o incremento en emergencias sociais. Nos capítulos 6 e 7, que son os investimentos reais e transferencias de capital, en cada capítulo dos proxectos a afrontar dentro do exercicio con indicación dos recursos que haberán de financiados. Os empregos dos recursos públicos abarcan os distintos ámbitos de competencias e actividades do marco local, tratando de conseguir un desenvolvemento armónico e equilibrado, así como destinar os recursos necesarios para mellorar o funcionamento operativo dos servicios públicos. Do total dos investimentos, capítulo 6, que ascenden a un total de 3.210.430,74 euros, supón un 10,39% do orzamento para o 2024 e con respecto ao 2023 subeu nun 28,16%. O crédito previsto neste capítulo estaría financiándose a través do capítulo 7 de ingresos, 1.11.124,60, con subvencións do capital do POSPLUS 2024, 979.500,37 euros, e fondos de agarreo, 21.624,33 euros, operación de endeudamento de 75.000 euros e a venta de patrimonio público do SOE de 485.000 euros. O importe dos investimentos financiados con fondos propios que ascenden a 1.639.306,14, descontando o importe dos fondos finalistas. Como datos, teríamos a explotación dos terreos do Milladoiro para a creación das zonas verdes, 230.000 euros, as obras da cociña central por 95.000 euros, a creación da zona de elaboración e fríos e cambio de tellado por 262.200 e a achega municipal a subvencións de mellora de auditorios 30.000 euros, entre outras medidas. Pasamos así ao apartado de ingresos. O importe total de ingresos do Concello para o exercicio 2024 ascende a 31.130.374,62. Para a determinación das previsións de ingresos utilizáronse as seguintes informacións: os dereitos recoñecidos e liquidados no exercicio do 2022 e a recadación de cada un dos conceptos, a execución de ingresos durante o presente exercicio 2023, ingresos extraordinarios que previsiblemente se obterán por procedimentos de regularización tributaria, polas actuacións de inspección de tributos no marco do plan de inspección, como polas actuacións de comprobación abreviada que realizará o Servicio de Xestión Tributaria. Estimación dos importes da participación nos tributos do Estado 2024. A previsión da liquidación do ano 2022 é positiva, polo que se tivo en conta a estimación da liquidación para este Concello de acordo cos datos definitivos da recadación do exercicio 2021 publicado pola Agencia Estatal da Administración Tributaria. Así mesmo, tamén se estima un incremento da participación en tributos do Estado para este 2024. As subvencións de capital de outros agentes financiadores que, xuntamente coa entidade local, cofinancian proxectos de infraestructuras. As ordenanzas fiscais non tiveron previsión de tipos, polo que as variacións que se produzcan con signo positivo ou negativo teñen a orixe nas variacións tendenciais que marca cada ano a conxuntura económica. As previsións coas que se formaron o orzamento do Concello están sometidas a un criterio de prudencia no que se tiveron en conta as transferencias de outras administracións públicas que se reducen con carácter anual. No capítulo 1 de ingresos temos os impostos directos. Con respecto ao ano 2003, sube esta partida un 3,06%. Aquí engloban
Tomáronse como base os padróns do exercicio 2023 e aplicouse o tipo impositivo do 0,5% para bens inmobles de natureza urbana, o 0,33% para bens de natureza rústica e 1,3% para bens inmobles de características especiais. Tendo en conta que a xestión que corresponde á Diputación Provincial da Coruña, tomáronse como referencia datos de estimación de dereitos recoñecidos netos por este concepto para 2023, incrementando coas estimacións de altas no exercicio do que resulta un importe de 6.939.710,35. Neste exercicio tamén se incrementan os ingresos de impostos sobre características especiais en virtude do fin da bonificación do 95% no imposto de bens de características especiais da A9 en agosto de 2023. Imposto de vehículos de tracción mecánica. Tomouse como base o padrón de exercicio 2022. A porcentaxe de recadación dos últimos 3 anos ascendeu a un 94%, pero a estimación realizada é de 1.285.735,27. Impostos de incremento do valor dos terrenos de natureza urbana, as plusvalías. Establézase unha previsión de 417.056,83, lixeramente superior ao 2023, respondendo aos cambios legislativos de acordo co Real Decreto Lei 26/2021 do 8 de novembro, polo que se adapta o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Impostos sobre actividades económicas. Tomouse como base o padrón do exercicio 2023. Neste exercicio obsérvase un ligeiro descenso con respecto ao 2024, xa que se estima un importe menor para a actividade de inspección, debido a que as actuacións se realizaron fundamentalmente no exercicio 2023. O importe de ingresos é de 393.261,38. Nos impostos indirectos temos o ICIO, que se tiveron en conta as liquidacións do exercicio 2023 e sobre elas estimaron os ingresos de procesos de inspección, 50.000 euros, ICIO e novas licencias urbanísticas, comunicadas polo Servicio de Urbanismo, o que fai un total nas previsións iniciais para 2024 de 547.138,80 euros. Capítulo 3. Tasas e outros ingresos. As previsións iniciais para 2024 fíxanse en 6.529.092,65. Estímanse dereitos recoñecidos por un importe inferior ao 2023, debido fundamentalmente á posta en marcha da entidade de augas EPI, de forma que os ingresos derivados das taxas por abastecemento e saneamento serán percibidos pola EPI. Neste exercicio, polo tanto, soamente se prevén ingresos correspondentes ao cuarto trimestre de 2023 e ao primeiro trimestre de 2024 polos conceptos indicados. Así mesmo, neste exercicio prevese unha modificación da taxa pola recollida do tratamento de residuos urbanos, que entraría en vigor no segundo semestre. Este incremento é debido á previsión de incremento dos custes de xestión de residuos que ten prevista a Mancomunidade de Municipios da Rado Barbanza, que supón un incremento de cotas mensuais previstas no Orçamento de Gastos estimados en 257.910 ou 40 supón esta partida con respecto ao 2023 un incremento de 13,74%. No capítulo 4 temos as transferencias correntes, que son a participación en tributos do Estado e outros ingresos do Estado. A cuantía global da entrega a conta correspondente ao 2024 prorrogará, dado que non están aprobadas os orzamentos xerais do Estado para este ano. A participación en tributos do Estado ascendería a 1.705.993,31 e o total das transferencias do Estado para o 2024 ascende a 9.735.958,97. Así mesmo, no capítulo 4 está formado polas previsións de subvencións correntes das distintas administracións. O criterio empregado foi o de realizar as estimacións en base ás subvencións concedidas no exercicio 2023. Pode observarse un incremento con respecto ás previsións nas subvencións da Comunidade Autónoma derivadas do plan concertado, axudas a servicios asistenciais para gastos de funcionamento, incremento de axudas na modalidade de SAP dependentes. A subvención denominada subvención corresponsable para o mantemento dos servicios de conciliación. O total do capítulo 4, transferencias corrientes previstas para o 2024, ascende a 13.366.253,74 euros, que se incrementa nun 16,75% con respecto ao 2023. No capítulo 5, que son os ingresos patrimoniais, están formados
non é o dicir para que se poida poñer en riba da mesa unha vez máis a falta de planificación do goberno municipal, por moito que o queira maquillar. É certo que é un fito moi importante que este sexa o 8º orzamento consecutivo que se aproba. Desde logo, non é polo esforzo do goberno, senón grazas ao persoal do Departamento Económico e ao traballo que deixaron feito os gobernos anteriores, como ben apuntou a Conselleira de Economía e Facenda cando di que os orzamentos sigan as mesmas liñas que os anteriores. E tampouco é menos certo que, unha vez máis, este goberno en minoría, seguindo a rebufo, presenta os orzamentos tarde, a finais do mes de febreiro, un orzamento que se comenzará a executar en abril, cando para que fora en tempo e forma, como anunciou o seu voceiro, debía haberse presentado a finais de 2023 para que se poidese empezar a executar a principios de xaneiro. Pero bueno, vamos para o que realmente é importante, ¿no? Que é desgranar un pouco o orzamento que se nos presenta. Todos e todos sabemos que o orzamento municipal é o documento máis importante do Concello, como explicou a Concelleira, xa que é o documento que nos vai explicar aos veciños e veciñas como se van a xestionar os nosos cartos. É un documento onde quedan reflexadas as prioridades políticas do goberno, que políticas van a desenvolver, que servizos nos van a prestar e que inversións se van a facer. Ainda que polo que vimos na reunión do actual goberno municipal aprobar este documento tampouco é garantía de que isto vai a ser así. Xa que aprobar este orzamento non significa ni moito menos que quede escrito en pedra, xa que ao longo do ano, como xa nos teñen acostumados, poden cambiar unhas actuacións por outras, facer cambios entre partidas, etc. Non temos máis que irnos ao orzamento do ano pasado, un orzamento que foi modificado máis do 27% e que todo indica que terá un resultado presupostario deficitario. Pero bueno, xa entrando en materia, decir que lóxicamente a Concelleira destacou as bondades do orzamento, como non podía ser de outra maneira, e polos cuales, ademais, ten todos os meus parabéns, tanto para ela como ao resto das concellerías, por aqueles programas que incluíron como novidades e, ademais, desexo que se poñan en marcha, xa que eso suporía unha melloría para a vida dos veciños e as veciñas. Pero vamos a ir, como decía, desgranando por capítulos. Vemos que hai incrementos significativos no capítulo de ingresos, sí, no capítulo que se nos di o que imos a pagar os veciños e veciñas por os servizos que se nos presta desde o Concello. E que haxe incrementos nese capítulo, que é o que nos indica? Pois nada máis e nada menos que unha máis que posible subida dos prezos e tasas por as prestacións de servicio. Ainda que, bueno, como nos di, máis ben é por unha evolución natural dos servicios, ainda que, se nos fixamos ben, nunca tantas plazas libres tivemos en algúns servicios como as escolas deportivas ou a Escola Municipal de Música. Tamén nos terán que explicar como están a negociar un novo regulamento para os servizos de conciliación nos que se pretende reducir o número de plazas, aumentan a previsión de ingresos, a non ser que teñan pensado por subir os precios dese servicio. E xa non faremos a tasa de recogida de lixo, que se nos incrementa un 20%. En lugar de buscar novos ingresos, como pode ser intentar cobrar de unha vez por todas a liquidación do anterior contrato de Espina del Fin, ou optar por unha nova campaña ou modalidade de adxudicación das unidades de enterramento, pois prefieren vostedes ir ao fácil, e non é outra cousa que a recadación a través das tasas e precios públicos. Por lo que respecta ao capítulo de gastos, temos que destacar, pois por un lado, o sobrecusto que vamos ter que pagar en comedores. Cando xa deberíamos ter a cociña central en funcionamento, atopámonos unha vez máis un novo sobrecusto. Temos que gastar a maiores dos 90.000 do tren de lavado e dos 262.200 da gran cociña central, nada máis e nada menos que 60.400 euros en ampliar a cociña da Escola Infantil do Milladoiro para poder seguir prestando o servicio e trómelo por incapacidade para continuar sacar adiante un proxecto de xeito adecuado. A nova cuota da Serra do Barbanza, case 1.800.000 euros, un incremento do 27% respecto ao custe do ano anterior e que pagaremos todos os veciños e veciñas, como así se reflicte no capítulo de ingresos. Lembro estas dúas actuacións incluídas no acordo que asignaron co Bloque Nacionalista Galego. Por poñer outro exemplo, temos os 65.000 euros que se van a destinar ao alugueiro de plazas de garaxe no Milladoiro, que se en sí podría ser unha moi boa nova, xa que xa non é tanto ata que non vexamos a quen se van a destinar estas plazas, en que condicións
se van a destinar, pero seguro que se pretende solucionar a falta de plazas de apartamento no Milladoiro facendo pagar a veciñanza por algo que antes era gratis. Mención aparte tamén merece o epígrafe de propaganda, nada máis e nada menos que 130.000 euros, dos que 28.000 se corresponden aos órganos de goberno. E isto é só un mero resumo do que é o capítulo de gastos. Xa pasando ao capítulo de persoal, pouco que decir, salvo que esperemos que cheguemos a finais de 2024 cunha porcentaxe de temporalidade estrutural por debaixo do 8% e cunha RPT que por fin sexa modificada na súa totalidade que se adecue á realidade do noso Concello, cousa que xa leva oído desde o ano 2015 e que, ademais, é unha reivindicación dos traballadores e traballadoras deste Concello. Por último, pero non menos importante, temos o capítulo de inversións máis baixo dende 2017 sen ter en conta 2023. 3.210.430 euros. Ao final, este goberno, despois de tanta propaganda sobre inversións e obras, o AMES do futuro, parece que se conforma con que AMES sexa só un concello prestador de servicios. Lembremos que se queremos seguir medrando, ofrecendo calidade de vida aos nosos veciños e veciñas, ambas cousas deben subir e deben ir parejas. Falan vostedes, ademais, de áreas de gasto e de blindaxe. Eu só lo vexo maquillaxe e propaganda. A primeira e a segunda áreas de gasto están dirixidas por dúas persoas que só teñen dedicación parcial. A partida do benestar social sofre un recorte que sitúa novamente en cifras de 2022. 2022 representaba un 10,6% do orzamento municipal e pasa casi a un punto porcentual menos, a un 9,8%. E iso que se incrementa en 10.000 euros a partida de xantar na casa, sin saber aínda se lo van a conceder ou non, e outros 10.000 euros a unha estrutura, que espero que sexa en homenaxe aos traballadores e traballadoras do servizo que realizan unha tarea magnífica, que ademais sabemos da súa importancia e que desenvolven moitas veces a súa actividade ou a súa profesión na máxima invisibilidade e carecendo moitas veces de medios persoais e incluso de medios materiais. Ainda que, como decía, dúas persoas con dedicación parcial que demostran día a día a súa profesionalidade e compromiso, como ben comentaba fai pouco, creo que un de vostedes, incluso unha delas fixo máis uns meses co anterior concelleiro en 8 anos. Despois falan vostedes tamén de atención veciñal, que se centrará na escoita e a atención á veciñanza, pero sen establecer unha partida clara e sen decir como. E pregúntome, como van a facer? Van a seguir facendo a través do WhatsApp, ese que levan vostedes directamente que non se contesta ou incluso se bloquea os veciños, a través do correo electrónico, ligando a consulta aos departamentos e aí morren, a través de contestacións escritos presentados por registro contestándolle contestacións xenéricas no mellor dos casos, ou noutros casos dicindolles que teñen moito tempo libre, ou incluso a través das redes sociales, xa non lo explicarán vostedes. Como ben din, é o orzamento máis alto da historia de AMES, sí, o máis alto, pero tamén o máis caro para a veciñanza. Unha veciñanza que un ano máis quedará sin un plan de accesibilidade universal, sin un plan de arranxo de das rúas, sin planes de participación, sin un departamento de promoción económica que, ademais de concursos e premios, implementa axudas directas para pequenos comercios, para os emprendedores, axudas á formación. Quedaremos sin ofertas de programación para os máis novos. Non sabemos nada de igualdade. Bueno, sí, que agora a transversalidade funciona ao revés, e son as outras áreas as que promove e programan as líneas de igualdade do Concello. E podería seguir así, pero bueno, creo que tampouco é o caso. Simplemente decir que nos quedaremos con servicios cada vez máis externalizados, con menos calidade, máis caros, con sobrecustos nas obras que se certifican con deficiencias e seguimos para adiante. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra agora polo BNG. David. Hola, moi boa tarde. Benvidos de novo á Casa do Concello, ao Salón de Plenos, que sin dúbida unha boa nova, así tamén os agradecementos, en lugar a nova Concelleira de Economía de Facenda, en seu primeiro orzamento, e tamén a anterior, a Gen Otero, que sempre aprovechaba estes plenos para falarnos das súas macromagnitudes, e sen dúbida do que se moito de menos. É o oitavo orzamento, efectivamente, e eu quero comezar a miña intervención cunha pregunta. Efectivamente, temos os concellos capaces
realmente non temos moita capacidade, nin Ames, nin outros moitos concellos que pouco máis alá de axustar o balance de ingresos e gastos, o 85% do orzamento está xa comprometido entre o capítulo de persoal e o capítulo de gasto corrente, que é o que financia os servizos e os contratos que xa están adxudicados. E a mellores que temos un capítulo 6 de investimentos que en boa medida depende dos ingresos que teñamos de outras administracións, como pode ser mesmo o POS, da Diputación, o Plan Único, axudas do Goberno da Xunta, ou, como xa ten acontecido en anos pasados, xa fai tempo diso, en a venta de patrimonio, de maneira que moitos dos investimentos ou actuacións que hai pendentes van estar sempre supeditadas a que se vendan parcelas de propiedade municipal. Por lo tanto, onde está realmente marxe para presentar un orzamento radicalmente diferente, novo, transgresor? Pois eu, sinceramente, despois de todos estes anos negociando orzamentos dentro do Concello, no Goberno, como unha oposición, nunha etapa anterior ou unha actual, este marxe é mínimo, sinceramente, retirando xa o que son os fondos EDUSI, destes fondos extraordinarios que tivemos europeos, retirando tamén as cuestións relativas á débeda, que no seu día foi amortizada, reducíndose a mínimos, pois a verdade é que os marxes son moi limitados. E, por lo tanto, que nos queda? Pois, sobre todo, cuestións estéticas, as cales nos damos moita importancia, e despois tamén, por suposto, o que ten que ver coa capacidade de xestión e a xestión do goberno que as executa, que, como se dicía aquí tamén, ao longo do ano pode variar. Entón, dende a nosa óptica, o lóxico, un orzamento continuista pois poida desenvolverse canto antes e poida haberse reforzado, sobre todo, quero comezar por aí, con un dos primeiros compromisos que tivo o alcalde cos traballadores e traballadoras do Concello, mesmo o mandato pasado, de actualizar a RPT, de buscar melloras salariais, e polo que nos consta, xa houve algunha reunión e non se avanzou en absoluto nese aspecto. Por tanto, tamén aproveitamos para recordar que no capítulo de persoal, agora que van a disponer precisamente dese crédito, se fan as melloras necesarias e se cumpran cos compromisos cos traballadores e traballadoras deste Concello. Fiámonos nesta ocasión de que así sexa e agora que as negociacións frutifiquen e cheguen a bo porto, así como que ten que ver tamén coa actualización da RPT. Un orzamento é, ademais, a principal ferramenta de acordo político que pode haber nun Concello. En ese sentido, procúrase ter a altura de miras, afrontar as negociacións con responsabilidade, con diálogo, como decía, con negociación, mas tamén con transparencia. Para o belga, sen dúbida, iso é unha cuestión fundamental, que calquera cuestión que se vai a abordar aquí no pleno, que lógicamente ten o seu debate, sexa previamente consensuado, intercambiando documentación, facendo achegas. Sabemos que nas negociacións non sempre leva o 100% unha parte, nin a outra, ou se son máis, xa non digamos que se complica máis o asunto, pero, sen dúbida, o que é fundamental é que hai ese proceso de diálogo, de participación, e xa digo, de acordo, que é o fundamental. En o caso do orzamento municipal, resulta fundamental, como dicía, dispoñer dese crédito para seguir a funcionar. E se neste caso, ademais, estamos a falar de un orzamento que ten a mesma estrutura, que ten a mesma liña, que ten boa parte da continuidade ao dos anos anteriores, no que ademais o Grupo Municipal de Menerá formaba parte do goberno, xa veremos para o ano, pois, o lógico é que non se limite, nin se obstaculice, porque eso só nos levaría a unha cousa, que é ter que escoller se a señora Luisa Feijóo quere ser alcaldesa ou a señora Oliva Agra quere ser alcaldesa, porque teríamos que someter a unha cuestión de confianza o orzamento, autodescartándonos, por suposto, dentro de ella para asumir tal responsabilidade. Sabemos dentro de 3 anos e medio. En todo caso, o debate é fundamental, o acordo é fundamental, e neste caso, dentro de LEGA, quixemos priorizar 2 aspectos, que xa se apuntaron aquí además. En primeiro lugar, o aspecto social. E aí queremos facer especial fincapé
na política de vivenda pública. Porque además acabamos de ir dunhas eleccións galegas nos que o candidato do Partido Popular comprometeuse a facer milleiros de vivendas públicas cando nos pasados 15 anos contanse prácticamente cos dedos das mans. Por lo tanto, é unha prioridade que desde o Concello de Ames, eu creo que nese sentido pode haber consenso, pagamos as xestións urbanísticas correspondentes para poñer a disposición da Xunta de Galicia para facer centos, milleiros de vivendas públicas nestes próximos 4 anos. Por tanto, unha responsabilidade da nosa parte dotar o tesoro público. No Concello de Santiago creo que avanzan na mesma dirección, tendo en conta que existe un compromiso claro de que gañou por maioría absoluta estas eleccións. Por lo tanto, vivenda pública, modificación seguramente necesaria do Plan Xeral de Ordenación Municipal que agora mesmo nos inclúe no orzamento, e tamén buscar solución ao problema e ao veio que existe que é evidente no noso Concello, en particular nos núcleos de Villadoiro e Bertamiráns. De aí que tamén é dado o anuncio da Xunta de Galicia de facilitar a ocupación e o destino de moitos baixos comerciais desocupados durante un longo período de poder utilizalos para o veio. Pois facamos tamén o necesario modificando o planeamento e intentando poñer no mercado de alugueiro pois eses baixos que levan anos, coñezo moitos en particular, podría falar da rúa Raxoeira no Villadoiro, pois dende fai máis de 30 anos que nunca tiveron ocupación. Por lo tanto, sexamos valentes e intentemos poñer eses baixos no mercado de aluguer, facilitar así que xente nova poida seguir vindo a vivir ao noso Concello, porque na actualidade ese aspecto está moi limitado polos prezos e tamén pola falta de disponibilidade de vivenda en aluguer. En segundo lugar, para nós resulta prioritario facer xestos, dotalos de orzamento, todos os indicamentos, actuacións ligadas ao ámbito da mocidade. Eu creo que a todos nos enche a boca dicindo que somos o Concello máis xoven de Galicia, realmente temos que manifestalo e concretalo nos orzamentos. Vemos con moita dificultade como se vai a gestionar ou como se lle vai a dar unha solución ao centro de mocidade do Villadoiro, e nós sempre o definimos así, e con mayúsculas, centro de mocidade, onde ubicar ao mix, ademais de moitas actividades, como acontece con todas as propias casas da cultura. Pero para nós vai ser prioritario que ese mamotreto que agora mesmo temos ali no Villadoiro, que é unha estructura, e que a vista dos datos, agora mesmo está nunha situación de suspensión do contrato e de resolución do mesmo, pois que non teñamos aí unha estructura baleira como era a previsión do Parque de Bombeiros de Santiago, unha estructura ali que pode levar anos e anos e non se lle deu unha saída. Por tanto, para nós, e dentro tamén do que se poida acordarnos nas modificacións orzamentarias, vai resultar fundamental darlle para diante a ese centro de mocidade, ao igual que deitar determinados espazos que utiliza a mocidade, en zonas deportivas do Villadoiro de Bertamiráns, pensemos na Praza de Xavián ou na área deportiva do Villadoiro, ou dos anfiteatros que se construíron no seu momento, en que tamén diariamente xuntanse aí mozos e mozas que as días de xoia que estamos a ter resulta imposible dar uso. Por lo tanto, ese compromiso para deitar determinados espazos ten que avanzar, non está recollido agora mesmo no orzamento, pero sí con un proxecto ou sí con iniciativas que conleven a necesidade de deitar espazos para a mocidade. Benestar para os nosos maiores, igualmente, o candidato gañador destas eleccións galegas manifestou que tiña previsto nos vindeiros 4 anos facer centros de vía público ou residencias públicas, cando nos anos anteriores non fixo absolutamente ninguna. Nos recollemos o guante e tamén dentro do Concello consideramos fundamental poñer a disposición parcelas municipais que as ten o Concello de Ames para que a Xunta de Galicia, o seu presidente, como se comprometeu, construa un centro de día, unha residencia pública, e que ese lugar non ocupe a iniciativa privada, sabendo as connotacións que iso ten e as problemáticas que iso conleva e que vimos directamente na Comunidade de Madrid con exemplos bastante sangrantes. Un cuarto aspecto, como sería, como é, o emprego e a innovación, tratando de fomentar o emprego e a creación de novas empresas,
empresas, no Parque Empresarial Novo Milladoiro, tratando de recuperar e reimpulsar o solo industrial que poida haber en Pegariños, e, por suposto, darle continuidade á xenda urbana, que quedou no seu momento elaborada unha fase inicial de análise e diagnose e que actualmente se atopa na fase de elaboración do plan de acción e que vai ser fundamental para lograr financiamento, ademais para, de forma transversal, mellorar o planeamento do Concello. En un segundo bloque, quixera referirme, o que xa se comentou aquí tamén, que é a prestación de servizos. AMES é o Concello prestador de servizos e os concellos que prestan servizos públicos e de calidade son os que se ven beneficiados pola atracción de poboación. AMES ten máis que identificado que cos seus servizos de conciliación e de educación atraen poboación nova, que facilitan que a xente se escolarice, o alumnado se escolarice nos centros de AMES, en lugar de facelo na cidade de Santiago, e resulta fundamental seguir a afortalar todo relacionado cos programas de conciliación que son a bandeira deste Concello, porque somos referente, entre outras cousas, fora tamén mesmo de Galicia. Para nós é fundamental que hai un compromiso claro con a Mancomunidade de Serra do Barranza, e iso acordouse ademais nun pleno que falábamos recientemente no Pazo da Peregrina, e aí vai por diante, como dixemos desde sempre, tanto no goberno como na oposición, que o noso modelo non é o de Sogama, que temos que buscar un modelo alternativo e que ese modelo chamase Mancomunidade Serra do Barbanza, con todas as necesarias melloras que hai que facer, con todos os estudos necesarios que teñamos que facer, auditorías ambientais, estudos económicos, e dotar de unha estructura. Iso non pode ser gratis. Evidentemente, imos ter sobrecustos nese ámbito, porque queremos mellorar, ampliar e innovar unha planta de Sergia que nos dá servizo para os núcleos urbanos e para o rural e que no seu conxunto representa o 40% do tratamento de lixo nesa planta. Por tanto, lideremos ese proceso, temos bastante falado, e, por tanto, aí sempre van a ter o noso apoio para apostar pola Mancomunidade Serra do Barranza, e se iso conleva sobrecustos e encarecemento do recibo do lixo, pois teremos que estudar, sen dúbida, pero non se pode tirar a pedra e esconder a mão. Teremos necesariamente que revisar os prezos públicos e axustalos aos custos que temos da Mancomunidade de Serra do Barranza, se efectivamente queremos apostar por ese modelo. O BMG de AMES temos moi claro. Evidentemente, como dicía antes, o marxe de mellora nos orzamentos é moi limitado. Neste caso, o incremento que identificamos neste orzamento que presenta o Goberno, un orzamento histórico polo seu volume, ben motivado en boa medida pola incorporación do orzamento tamén da empresa pública de augas. E tamén quero poñer de manifesto que foi justamente o BNG, xunto con outras forzas políticas, no 2015, empezamos a camiñar cara unha cousa que creíamos viable e que era necesario, que era municipalizar o ciclo integral da auga. Eso foi se concretando ao longo dos anos e chegamos á actualidade no que se incorpora o orzamento municipal, o cal aplaudimos e podemos estar de acordo, como non podía ser de outro xeito. Un penúltimo aspecto, como sería os equipamentos culturais e deportivos, somos conscientes, todos e todas, de que hai moitísimas limitacións de espazos culturais e deportivos, motivados en boa medida por o gran volumen que hai de clubes, de escolas deportivas, de actividades nos propios centros escolares, pois intentemos optimizar eses espazos, como se fixo xa en anos anteriores, dos centros escolares, para ponerlos a disposición dos clubes, do Concello tamén, ou dos particulares que queiran desenvolver a súa actividade deportiva. E o mesmo no ámbito cultural, no que vemos que moitas veces son os propios auditorios, quedanse pequenos para acoller determinadas actividades, ou tamén os centros das parroquias, os centros socioculturais, que vemos sigan a acoller boa parte das actividades que se organizan desde o Concello ou os propios vecinos. E despois, se me permiten, a máis tendo en conta que estamos celebrando o uso do galego, fagámoslo na administración, fagámoslo no día a día, e, por suposto, estaremos moi vixiantes de que tamén, dentro do goberno municipal, se siga a utilizar o galego como lingua vehicular, por parte do goberno, por parte dos traballadores e traballadoras do noso Concello, porque a nosa obriga está recollido nunha ordenanza e o uso galego que foi aprobado por unanimidade no seu día. Por lo tanto,
un acordo creo que é necesario para dar continuidade aos proxectos que aprobamos en anos anteriores. É un acordo, en definitiva, tamén de esquerdas para facer políticas de esquerdas, como viñamos facendo tamén en anos anteriores, a pesar de que modificaran, neste caso, a composición do goberno. A nosa finalidade nos próximos anos vai ser fiscalizar a acción do goberno. Neste ano 2024 vamos estar moi pendentes de que se cumpran aqueles acordos que adoptamos e seguiremos vixiantes, isto non é un cheque en branco, seguiremos vixiantes para que se cumpran eses e máis aquilo que se recolle no orzamento que hoxe presentamos. Por lo tanto, queda sinalado o camiño para este ano 2024 o objetivo de que se cumpra e que chegue ao porto e redunde na mellora dos veciños e veciñas. Sen orzamento, a estabilidade municipal tambalense e consideramos fundamental que teñamos unhas contas municipais cambiantes. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, David, por parte do Grupo Popular. Boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, como non pode ser do xeito, quero dar as gracias aos 7.541 veciños e veciñas que votaron este domingo para que siga primando o sentidiño que fai que Galicia funcione. Quero agradecer os 5 de cada 10 veciños que volveron a dar por quinta vez consecutiva a maioría absoluta ao Partido Popular de Galicia. Dito isto, agora xa toca falar dos orzamentos de ames e empezo felicitando o personal de Secretaría de Intervención por o seu traballo. Os orzamentos son un instrumento fundamental para a xestión pública e no noso caso para a xestión municipal. Probablemente é un dos expedientes máis importantes que debate a corporación e son unha ferramenta imprescindible para poder facer políticas públicas. Estes orzamentos no ano 2024, 31.180.000 euros no orzamento do Concello, 32.500.000 euros no orzamento consolidado, ao sumar a empresa municipal augas de ames. Hoxe decidimos neste pleno o destino de 32,5 millóns de euros. Son os orzamentos máis altos da historia do noso Concello. Son uns orzamentos continuistas, a pesar de mudar o goberno de tripartito a un goberno en minoría e solitario. Non era sen tempo que o goberno presentase o seu proxecto de orzamento. Todos sabemos as consecuencias dunha presentación extemporánea dos orzamentos, a dificultade da súa execución, apenas 9 meses. A verdade é que nos esperábamos uns orzamentos distintos para este Concello, polo que non deixan de ser decepcionantes e continuistas do anterior goberno do Partido Socialista, BNG e Podemos. De feito, determinadas actuacións significativas deste orzamento correspóndense coa subida de tasas que máis adiante falarei. A estimación de ingresos é demasiado optimista, no sentido de que se finalmente non se recaudan os importes previstos, terase consecuencia na estabilidade financiera do Concello. Todos os capítulos de ingresos caracterízanse polo seu incremento. No capítulo 1, impostos directos, aumenta a recaudación por IBI en 252.000 euros. Sen embargo, é importante sinalar que neste ano a Audasa se non disporá da bonificación que está tendo por IBI da P9, polo que se recaudará 16.000 euros máis. O resto, 235.000 euros, saen directamente do peto dos veciños de Ames. Polo imposto de vehículos tamén aumenta a recaudación, 80.000 euros. Por plusvalía tamén aumenta, 34.000 euros. No capítulo 2, impostos indirectos, redúcense os ingresos por ICIO en 53.000 euros. Algo normal se temos en conta o retraso porque serán as licencias urbanísticas. No capítulo 3, tasas e outros ingresos de dereito público, aumenta a recaudación por tasas, porque se van a subir todas. Subirás a tasa de comedores, a tasa de bos días coles, tardes divertidas, para actualizalas ao IPC. Actualizacións que levan, nalgúns casos, máis de 10 anos sen tocarse. Non é o momento de actualizar tasas, é o momento de aumentar as bonificacións, é o momento de congelar tasas, como fan outras administracións. No capítulo 4, transferencias correntes, destaca a achega da participación nos tributos de Estado, que aumenta 1.900.000 euros. Case 2 millóns de euros, que nos dá o Goberno do Estado. Pero non porque a xente de Ames seamos viquiña ou porque a Pedro Sánchez le guste o Concello, non. Son case 2 millóns de euros que nos corresponden polo aumento generalizado na recaudación do parte de Estado, aumentou en consecuencia correspóndenos máis. Recaudación que aumentou, por certo, por aumentar os impostos a todos. No capítulo 5, que nos aumenta un 18%, é nada realista. Sobre todo se temos en conta o que se prevé aumentar, as concesións do cemiterio municipal.
Cemiterio que, como todas as obras faraónicas dos gobernos socialistas, segue sen repuntar. E os datos aí están coas recentes adjudicacións. Ano tras ano non se dá aumentado a demanda. Sen embargo, o goberno pretende aumentar 12 veces máis que respecto ao ano pasado os ingresos neste concepto. No capítulo 6, allamento de investimentos, é moi optimista, sendo en conta que no borrador de orzamentos que se nos pasou a principios de xaneiro, prevía ingresar 230.000 euros. Agora aumenta un mes despois 255.000 euros, pasando a 475.000 euros, como se por arte de masa se tratase. No capítulo 7, transferencias de capital, é o único capítulo de ingresos que se reduce. Podería parecer que se debe neste exercicio non hai fondos europeos para rematar a reducir, pero deixando de lado as achegas europeas, vamos a centrarnos daqui. Vese claramente como a Deputación, ano tras ano, vai achegando menos a AMES, a través dos plans provinciais. No ano 2022, AMES recibía da Deputación 1.644.000 euros. No ano 2023, 1.098.000 euros. Neste ano, 2024, 979.000 euros. En total, 650.000 euros en 3 anos. É certo que as aportacións das distintas administracións en transferencias de capital van ser reducindo ano tras ano. Neste caso, a Xunta reduciu a aportación e AMES en 80.000 euros. Aínda que queda moi lonxe dos 650.000 euros que dá de menos a Deputación. Con respecto aos gastos, na área de gasto 1, relativo a gasto de seguridade, mobilidade cidadá, vivenda, urbanismo, benestar comunitario e medio ambiente, gástanse 10.277.000 euros, o 33% do orzamento. Na área de gasto 2, de protección e promoción social, 4.073.849 euros, 13% do orzamento. Na área de gasto 3, área de educación e servicios complementarios de educación, cultura e mocidade, 9.557.812 euros, o 30,5% do orzamento. Na área de gasto 4, promoción de comercio e turismo, 2.012.000 euros, o 6,5% do orzamental. Na área de gasto 9, servicios xerais do Concello, 5.144.000 euros, o 15% do orzamento. Así, en xeral, queda moi bonito. Pero imos aproximarnos un pouco máis ás partidas en detalle. Porque o que se destina a benestar comunitario redúcese en 1.100.000 euros. En servicios sociais tamén se reducen 300.000 euros. En comercio, turismo e pequenas empresas reduce o orzamento en 260.000 euros. Tendo en conta que xa de por sí o que se destina a promoción do comercio en aves é escaso, peor aínda se recorta o recorte deste ano. Polo que queda claro a postura deste goberno respecto ao desenvolvemento do comercio local, que non é unha prioridade, a pesar de que nos vendan o contrario. Nin un só euro para a nova piscina coberta do Milladoiro, e tampouco un só euro para o complexo multifuncional. Ese edificio, que como decía David, todo parece que quedará medio a acabar no medio do Milladoiro. Tampouco un só euro para Caritas Milladoiro e todos sabemos a labor social que realizan. Ao igual que tampouco hai para o Ranxo de Beiras Rúas, nin para redactar un novo peixón. Tampouco se prevé regularizar os contratos que veñen realizándose de xeito irregular, non sendo suficiente con dotar no orzamentado os créditos, senón que se require unha planificación e propagación para que isto non ocurra e ter que acudir despois aos recoñecementos extrajudiciais de crédito. Son os orzamentos do novo goberno en minoría, pero son uns orzamentos idénticos ao do goberno tripartito. Non son uns orzamentos de cambio, non son uns orzamentos nos que se apuntaren aos servizos públicos, ni se pretenda mellorar o día a día dos veciños. Son os orzamentos de sempre. Muy bien, muchas gracias. Con la palabra a Conselleira. Bueno, simplemente, Luisa, decirle que os orzamentos non van tarde, poderían ir antes, efectivamente, pero van en febrero. En outras ocasións se teñen incluso aprobado en maio. Entonces, como excepción o ano pasado se aprobaron en diciembre de 2022, este ano estamos en febrero e, bueno, creo que bastante tempo vamos. Outra cousa que salientar con respecto ao investimento, dicir que o ano pasado, no 2023, foi cando fixemos un investimento máis alto, con máis de 7 millóns de euros en investimentos feitos. Estamos esperando a que cando se aprobe o presupuesto se faga o remanente e de aí, como vostedes saben, tamén se levará ese investimento para os veciños e as veciñas de Ames. David, antes de nada, agradecervos o vosso apoio para que estes orzamentos vayan adiante, que non é un mérito para o goberno que estamos aquí, senón que é para que os veciños e veciñas de Ames poidan seguir gozando deses servicios
fan que cada día máis xente se anime a vivir ao noso concello. Efectivamente, como decías, o noso orzamento está moi obedido en moitas áreas, porque xa hai gastos que son ineludibles. Entonces, bueno, naquelas áreas nas que sí podemos ter un poquinho máis de margen é onde nós podemos facer eses investimentos ou aquelas obras que, como ya decía antes, debido a ese aumento de población, porque somos o concello máis novo, aumentamos en población, e hai moita máis demanda deses servicios, o gasto tamén sube. Oliva. Nada, dicir únicamente que os impostos non suben, o IBI non sube, sigue ca mesma tasa do 0,5, os danos urbanos, os rústicos e os de características especiais non suben, únicamente que tamén debido a ese aumento de población aumentan as vivendas e entonces hai unha recaudación que esperamos que sea máis elevada, pero por todas esas viviendas novas que hai no concello, pero os impostos non suben para ningún dos vecinos. E con respecto a Cáritas de Milladoiro, que se quedou aí un pouco de dúbida, se presentan as subvencións de concurrencia competitiva e, bueno, toda a documentación que presentan, pues xa levan a partida que lle corresponde. Moitas gracias. Oímos unha segunda quenda. Luísa? Nada, moitísimas gracias, conselleira, por a súa aclaración, ainda que eu sigo dicindo e tratar como unha excepcionalidade o que sería o normal, tampouco me parece de recibo. Empezar o ano natural un orzamento é o normal, non empezalo en marzo, abril ou o mismo maio, porque se viniera facendo habitualmente non quere decir que sexa o que é normal e o que se debería facer. En a liña da miña primeira intervención, decir que, como comentaron os demais compañeiros tamén, que este non é máis un orzamento continuista, tan continuista que se copia hasta literalmente a definición, e despois comentarlle o voceiro do BNG que realmente que dice que son os orzamentos de esquerda. Permítame que discrepe son un pouquinho con vostede. Un verdadeiro orzamento de esquerdas non rebaixa a partida de promoción social, non permite que desaparezca nominalmente a promoción da igualdade, aquilo que non se nomea, que vostede ven que non existe. Tampouco se incrementaría os precios dos servicios, sobre todo cando non se incluye nesos servicios un plus de calidade. Un verdadeiro orzamento de esquerdas incluiría unha partida de participación, cousa que nestes orzamentos se quitou. Tamén estou de acordo con vostede en algunhas das súas afirmacións, por exemplo, na que Ames necesita efectivamente un goberno máis valente, un goberno que aposte pola vivenda pública, que aposte polas políticas de alugueiro, polas políticas de mocidade, cousas que realmente non vemos reflectidas neste orzamento. Pero sí que discrepo con vostede en outra serie de cousas, como por exemplo, sobre convertir Galicia ou convertir Ames en un xeriátrico con unha construcción indiscriminada de centros de día ou residenciais. Realmente, en Ames xa se tivo, ademais, contacto con diferentes conselleiros de política social, aos cuales se lle puxo a disposición tanto o proxecto como as parcelas, dúas parcelas diferentes que recordar. Non sei se lembra o señor alcalde que incluso unha delas fuéramos os dous a falar que non recibira a Fabiola, sino que non recibira o director de familia, me parece que fora. En Ames, ademais, temos dos centros de día privados e o máis lógico sería conveniar plazas con eles e preguntarle aos nosos maiores que é o que realmente queren. Liderar proxectos, por exemplo, a creación de centros multifuncionais de proximidade, que é o que eles demandan, e así poderían permanecer na súa contorna. Pero, bueno, quitando estas cousas, decir simplemente que, como dixo o señor García en alguna declaración que fixo por aí, este orzamento debería ser fruto dunha política pensada para as persoas no centro. A política, precisamente, o arte de chegar a acordos, de chegar a consenso con todas as formacións, e non só de chegar a consenso con aquela formación que lle interesa ou para o que lle interesa. Espazo Común, direille que presentou, non sei se lembra, a súa proposta, unha proposta baseada no pilar fundamental que para nós é a participación. Unha proposta que, además, presentamos no mes de decembro e puña textualmente que o goberno municipal incluíse unha partida no próximo orzamento para a participación veciñal,
proposta que foi desbotada polo grupo de goberno sin siquiera tela en conta, nin preguntar, nin aproximar posturas ou incluso ver de si se podía chegar a algún consenso. En fin, este orzamento realmente non é máis que o reflexo do goberno que temos, un goberno de recortar, pintar e colorear, recortar unidades de servicios e servicios, pintalos un pouquinho, pagando os medios para que lle saquen bonito, e colorear a súa falta de planificación e xestión con anuncios e fotos de cousas que nunca chegan. Moi ben, moitas gracias por parte do General David. Tamén, moi brevemente, eu quixera trasladar aquí o que me dixeron durante esta semana varios traballadores e traballadoras deste Concello. Algúns deles coinciden con a miña responsabilidade no goberno, outros non, pero en todo caso a posición unánime de todos era de agradecemento. A pesar da tristeza, supongo, que supuxo non chegar a un acordo para reeditar o goberno de coalición, aí está a mantendida do PNG, dos seus concelleiros, que ademais foi recompensada electoralmente no seu momento nas municipais, implementando os concelleiros, que xa non digamos o pasado domingo, na que non se cumpriran todos os nosos objetivos electorais. Pero foi de agradecemento e mesmo de emoción, porque vían como serias dificultades que neste primeiro ano de mandato en solitario dos socialistas de Ames, que se fora unha situación de bloqueo, como aconteceu xa en tempos pasados, e que non nos trouxeron despois moi bons resultados á esquerda, sinceramente. Por tanto, se foi acertada ou non a decisión de gobernar en minoría, en solitario, con 8 concelleiros de 21, o goberno con menos concelleiros e concelleiras de goberno da historia do Concello de Ames, pois verase co tempo. Nos temos claro que o BNG vai ser a alternativa de goberno entre 3 anos e medio e de unha alcaldía, temos moi claro. Pero, mentre tanto, temos que axudar e colaborar para que o Concello non se paralice e avance. E o orzamento é unha ferramenta fundamental. Me refería a estes traballadores e traballadoras porque eles ven con esperanza o que me refería antes, que era chegar a un acordo para mellorar as súas condicións salariais, agora que están estabilizados e funcionalizados moitos deles, e intentar avanzar nesas negociacións. É fundamental dotarse do orzamento, é fundamental tamén para desenvolver os seus proxectos nas súas áreas, coa iniciativa que xa quedara marcada dende fai anos en o momento que estamos. Somos conscientes de que ainda estamos na cola, na estela dunha estabilidade política e orzamentaria moi grande despois de 8 anos, e posteriormente que así seguirá a ser. Vemos moitas dificultades en que poida avanzarse nos próximos anos así, pero en todo caso sempre a nosa man tendida para favorecer aquelas cousas que consideramos tan ben feitas e denunciar políticamente, enténdase, aquelas que consideramos que están mal feitas, pero que en todo caso, se queremos garantir a gobernabilidade de esquerdas progresista, mesmo nacionalista neste Concello, ten que ser ganando o bloque nacionalista galego. E cando o PSOE quere parecerse ao Partido Popular ou quere pactar cousas co Partido Popular, non funciona. Non funciona, porque ao final a xente que vota habitualmente ao Partido Popular, que non que sempre son o clásimo, pois ao final tamén acaban castigando o Partido Socialista. Eu confío e creo firmemente en que o Partido Socialista faga políticas de esquerdas e que o seu socio prioritario xa non ido para o goberno, deputacións, concellos, vaya dentro de 4 anos na Xunta de Galiza, pero sí para chegar a consensos no día a día para que o Concello avance. O BNG vai garantir a gobernabilidade deste Concello sempre que haya diálogo e negociación. A veces estaremos de acordo e a veces non, pero non falan coa dereita, por favor. A nosa atención ben motivada, e vai ir motivada en boa medida, porque houve cousas que non nos gustaron nestes 6 meses, no modelo de xestión deste goberno en minoría, en determinados acordos que acordaron ou que se selaron, non sei que espazos, pero en todo caso carentes de calquera proceso de transparencia. E con iso remítome ao primeiro acordo de organización que se atribuíron e venderon por varias dedicacións na oposición. Os nosos acordos van ir sempre marcados pola transparencia, por luz e taquígrafos. E así vamos facer sempre. Faremos dos importantes, e
dixemos, en dos dos importantes acordos que tivemos xa neste mandato, como foi o Plan Único, aprobado neste mesmo mes, ou agora no orzamento. Para nós é fundamental que así seja a ser. E non tratemos de botar cortinas de fume ou adiantarnos a unha situación, por favor, que ainda non chegou, como é a das posibles modificacións das ordenanzas fiscais, porque non están aquí recollidas. Vai por diante que recoñecemos que é moi probable, e así o rubricamos, que a tasa do lixo teña que incrementarse. Veremos en que medida, en base a que, pero en todo caso, calquera posible actualización de prezos na tasa do lixo vai ir ligada necesariamente, ou debería ir ligada necesariamente, á mellora do proceso de tratamento do lixo da Mancomunidade de Serra do Lavanto, do mantemento e incremento dos costos de traballo ou das horas de recollida, como aquí se dixo, e que nos beneficiamos todos e todas. E igualmente, pues, tamén o que poida ter en consideración con determinados ingresos, como pode ser o ICIO, que eu creo que vai ser, sinceramente, unha cuestión máis simbólica que económica, pero sí coa bonificación do ICIO aos nosos vecinos e vecinas menores de 30 anos, que é un xesto de novo como cidade para facilitar melloras ou a construcción da súa primeira vivenda, que reconhecemos que non vai ter un impacto importante na vía dos ingresos municipais, pero sí un xesto considerable. Por lo tanto, a nivel fiscal, o que poida ter en relación coa recollida do lixo, que creo que quedou perfectamente justificado, ou juicio no que afecte a construcción de vivenda por parte da mocidade. Pero outros non. Nós, sinceramente, neste orzamento non vemos ni modificación da ordenanza fiscal de comedores, no caso de que o goberno teña algún tipo de acordo coa comunidade educativa, tenemos que traer aquí a pleno para debater, e outros moitos servizos que, en todo caso, responderán a actualización do IPC como o 99,9, como decir, o 100% dos servizos que ofrecen outros concellos, sexa no ámbito estatal, no ámbito provincial, etc. E xa para rematar, se me permiten, si considero que sexa un orzamento social, porque xa foron todos os anteriores que viñamos aprobando durante estes anos. Sen ir máis longe, no ámbito educativo, que non é a competencia plenamente municipal, pois si temos por riba do 20% do noso orzamento destinado ás políticas de conciliación da vida laboral e familiar, que son transversais, non só para a xente que está estudando, para os rapaces e rapazas, para as familias, para os avós, tíos e demais familia que, efectivamente, tamén se benefician destes servizos a hora de organizar a súa vida diaria e tamén, por suposto, en benestar social, todo o que ten que ver con as achegas ao Departamento de Servizos Sociais e con todas as melloras que se foron facendo ao longo destes anos. Eu creo que a nivel de prestación de servizos, AMES, eu creo que é algo que hai que poñer en valor, é un dos principais concellos que presta servizos en ámbito social, non só referidos a servizos sociais en si mesmo, sino de maneira transversal que pode afectar mesmo a outras concellerías. E, por lo tanto, o que corresponde agora é que se xestione. Hai un documento, hai unhas contas que hai que xestionar, e aí onde poñemos quizás ese matiz de diferenciación que motiva esta abstención, pero que facilitará a aprobación do orzamento para este ano 2024, que, como dicía, queda cando menos o camiño marcado e agora corresponde a vostedes executar. E quero rematar, se me permiten xa, pues agradecendo efectivamente tamén aos técnicos de Secretaría, de Intervención, de Tesorería, tamén de diferentes departamentos municipais que sempre participan coas súas achegas na elaboración do orzamento, e, por suposto, pues, tamén os compañeros de Grupo Municipal, que creo que estiveron todos presentes en alguna das xuntanzas que mantivemos en espazos públicos, en sedes institucionais, con o noso compañeiro de viaxe, que é o Partido Socialista de Ames. No camiño atoparémonos, estaremos moi pendentes de que se vayan cumprindo estes acordos. Fiámonos, además, de maneira moi particular na Conselleira de Economía e Facenda, no seu talante, do mesmo xeito tamén no conxunto de concelleiros e concelleiras que conforman o Grupo Socialista. Por lo tanto, os mellores desexos, pero xa digo, estaremos moi pendentes de que todo isto que hoxe imos a facilitar se leve a cabo. Non é o noso orzamento, nós estamos na oposición, e compre de negarlo, porque a veces
das dicas intervencións máis dirixidas máis a nós que ao propio goberno, neste aspecto tamén noutros, e, por tanto, que quede claro que nós non formamos parte do goberno municipal, pero sí imos facilitar que o Concello e o goberno poida seguir desenvolvendo o seu traballo. Moitas gracias. Muchas gracias, David, por parte do Grupo Popular. Oliva. Tengo que pedir a comentar al consejero que en un momento dice que aumentou a recaudación por IVA. Bueno, despois das exposicións dos grupos, pues vemos que hai dúas formas de entender a xestión, que defende o Partido Socialista co Bloque Nacionalista Galego e a que defende o Partido Popular. A que defende o Partido Popular é clara: mellorar a eficacia na xestión e baixar impostos para forrar os cartos aos amesáns. E para conseguilo, as nosas propostas eran claras. O primeiro, exiximos para empezar a negociar foi a conxelación das tasas e prezos públicos. En segundo lugar, realizar unha inserción laboral, baixada de impostos, seguindo por aumentar as partidas en inserción laboral, unha partida específica para arranxo de verarrúas e milladoiro pertamináns, unha subvención nominativa a caitas, milladoiro, entre outras. A proposta do Partido Socialista tamén era clara: seguir facendo que os amesáns paguen cada vez máis cartos polos mesmos servicios. Xa sabemos cal vai ser a resposta. Os señores do Partido Popular queren sorber e soprar ao mesmo tempo, queren baixar impostos sen perder servicios públicos. Entendemos que isto para vostedes semella un dilema de imposible solución, pero saben cal é a resposta? Xestión. Cales serán as propostas do BNG para apoiarlos? Do acordo que fixeron público onte, cheo de palabras bonitas, pero carente de contido real, e sen un reflexo nas partidas orzamentarias, así como algunha que outra incongruencia a que xa nos teñen acostumbrados, como a proposta quinta do acordo, onde piden a construción da cociña central para os comedores escolares municipais, podendo ampliarse a outros servicios de atención domiciliaria nesta social, e resulta que fai uns meses traemos a pleno este punto e vostedes votan en contra. Miren, non intenten engañar os veciños, porque a vostedes olvidóuselles que a única proposta que de verdade les importaba era facer o público despois das eleccións. Non, se está de acordo, era tan beneficioso para os vecinos de Ames, por que se molestaron tanto en agachalo hasta que pasaron as eleccións? Estas son as incongruencias a que nos teñen acostumbrados vostedes, os do Bloque Nacionalista Galego. Lembren, cando vostedes, señor Santomil, sí, decía que o Partido Socialista gobernaba co apoio na sombra do Partido Popular, e que xa veríamos que pasaba cos orzamentos se non estaban xa pactados. Pois isto é o que pasa, que os orzamentos que non benefician os amesáns sairán adiante co seu apoio, e non co do Partido Popular. Porque a mentira é como a pretendida moderación de Ana Pontón. Señor Santomil, por moito que se repita 1000 veces, non é verdade, e ao final a verdade sae sempre a flote. Agora xa teñen os resultados electorais, onde os galegos participaron como nunca e votaron como sempre. Xa se les caeron as caretas e xa poden facer público o seu amor para volver a meter man no peto de todos os veciños e veciñas de Ames, porque é o único que saben facer. A política consiste en saber gestionar, e voulle falar de boa xestión, voulles falar da xestión dos gobernos do Partido Popular e da Xunta en particular. A xestión da Xunta de Galicia demostra, e os cidadáns cos seus votos o refrendaron, o modelo do Partido Popular para Galicia que é perfectamente válido para Ames. Un modelo onde se baixan os impostos, incluso se suprimen, demostrando que outra forma de facer política é posible. Unha política na que prima a planificación, a organización e o bo facer. Pero claro, isto todo require esforzo e traballo, e non recorrer as fórmulas fáciles como son a suba de impostos, tasas e prezos públicos, sacando recursos persoais aos cidadáns nun momento no que o custe da vida non para de subir. Como se podería importar ese modelo ao noso concello? Pois dunha forma moi sinxela, promocionando o comercio, fomentando a industria e o emprendemento local. Desa forma, ao funcionar mellor a economía local, as arcas municipais veríanse favorecidos cos maiores ingresos. Pero que fai este goberno? Pois todo o contrario, que ten que facer, reducir as partidas para estas cuestións, frenando con elo o crecemento da economía. Sabemos que para a esquerda a única maneira de aumentar a recaudación é subindo os impostos. Pero no Partido Popular temos claros exemplos de que con baixadas de impostos conlevan que a xente consuma máis, que se creen máis empresas, que se invite máis a eso. Ao fin e ao cabo, conleva unha maior recaudación impositiva. Pero claro, todo isto supón planificar, analizar, traballar e xestionar. E eso non vai con vostedes, os gobernos das esquerdas. Desde o inicio do mandato, os integrantes do Bloque Nacionalista Galego enchíaselle a boca dicindo que tiñamos un cogoberno na sombra,
e que o goberno de Ames, que o goberno deste Partido Socialista estaba sustentado polo Partido Popular. Pero como as mentiras teñen as paitas moi curtas e o tempo sempre quita e dá razóns, no momento no que o goberno minoría está en contra as cordas, os que saen ao rescate non son outros que os do Bloque Nacionalista Galego, mentras que nós seguimos cumprindo coa palabra dada a todos os veciños e veciñas de Ames, apoiando todas as propostas que son boas para os veciños, veñan de quen veñan, e rexeitando aquelo que non é. E como estes orzamentos non son bons para os veciños de Ames, non podemos facer outra cousa que votar en contra. Moitas gracias. Moitas gracias, Oliva. Ten a palabra a Susana. Bueno, nada, para rematar, dicir que o orzamento é unha ferramenta que permite actuar como un mecanismo redistributivo da riqueza. Por iso, utilízase para facer fronte ás necesidades máis urgentes e ao desenvolvemento e mellora das infraestructuras que xeran un efecto positivo na calidade de vida dos cidadáns. A xestión eficiente no manexo de recursos públicos concrétase na posibilidade de presentar un proxecto de orzamentos que dé respostas ás necesidades da veciñanza. O equilibrio e a sustentabilidade das contas acádase cun maior esforzo económico no ámbito dos servicios básicos, servicios sociais, educativa e de benestar social, coa máxima eficiencia dos recursos públicos e garantindo a prestación dos servicios básicos. Acádase así o cumprimento dos objetivos e políticas de mellora dos servicios públicos municipais, na procura dunha mellor calidade na prestación dos mesmos, sen a necesidade dun incremento de taxas e impostos e cun incremento de infraestructuras que se demandan desde a ciudadanía polo continuo crecemento poblacional que se irá estar presente no noso concello, lográndose unha estabilidade económica e de xestión para a prestación de todos os servizos. Este orzamento é un orzamento solidario, social, equilibrado, responsable e, sobre todo, sostible, que sigue a medrar ano tras ano, garantindo a mellora dos servicios que redundan no aumento do benestar da nosa comunidade, dos veciños e das veciñas de Ames. E desde este goberno é o que queremos. Moitas gracias, Susana. Antes de proceder á votación, gustaríame aclarar unha serie de cuestións, que ademais se non me veis directamente, pero non vou aclarar outros sin que non se me olvide. Quero agradecer ao apoio que facilite o denegar o acordo, a aprobación destes orzamentos, porque, como dixo xa a concelleira, é un acordo que é bo sobre todo para os amesáns e para as amesás. E está claro que estes son os orzamentos de esquerda. Se son os orzamentos de esquerda, pensamos sobre todo nas persoas, por iso, ainda que non profundizamos neles, por iso incluen, por exemplo, un plan de saúde mental municipal, un plan de solidariedade cero ou un plan de axudas aos deportistas de base, porque van directamente pensando nas persoas. E, claro que son orzamentos continuistas. Como non van a ser continuistas? Pero que estes anos anteriores, este é o orzamento que se aproba, pero que en anos anteriores, os anteriores que gobernaban era o Partido Socialista. Lóxicamente que teñen que ser continuistas. Son tan continuistas que algún dos concelleiros ou concelleiras que hoxe están aquí e que tanto se queixan destes orzamentos o aprobaron en certa ocasión. En certa ocasión votaron a favor e defendían ademais eses orzamentos. Claro que son continuistas, é lógico. Que, por certo, pensei que perderá a memoria. Alégrome que se acorde de que fomos á Xunta de Galicia de visita e a solicitar investimentos en Ames, porque usted foi concelleira deste goberno, foi concelleira do goberno de Ames. Se quitamos a memoria, pero si o foi, ao final acordouse. E as cousas, desde que non é concelleira, desde que decidimos no mandato pasado votar do goberno, as cousas en Ames seguiron funcionando. Incluso os departamentos que usted gestionaba funcionan, xa non vou dicir mellor, xa non vou dicir, pero polo menos igual, siguen funcionando. Porque o que hai que ter memoria do que fixo un desde se estivo aquí. E é certo tamén de que a política é acordos e é chegar a consensos. E nos parece ser que, polo menos neste caso, mal non estamos facendo. Porque se somos capaces de chegar a acordos co PP, tal como din no BNG, e se somos capaces de chegar a acordos no BNG, tal como din no PP, mal non estamos facendo o que entendemos todos por política. De todas formas, estes orzamentos
se lle trasladaron a todos os grupos municipais deste Concello, desta corporación, a todos, Partido Popular, BNG e Espacio Común. E só houve dous grupos que presentaron propostas á modificación destes orzamentos, só dous, Partido Popular e BNG. Outro grupo que tanto fala de participación, que presenta escritos, parece ser, escritos non, presentou unha moción defendendo a atención cidadá, non presentou ninguna proposta a estes orzamentos. Pero bueno, non vamos a entrar... Estaba na propia moción. Perdón un momento. Unha moción é unha moción e os orzamentos son os orzamentos. Sepamos diferenciar unha cousa da outra. Non nos fagamos trampas, porque todos somos maiores e sabemos o que xogamos. E para rematar, quería dicirle ao Partido Popular dúas cousas. Bueno, non xa dixo a concelleira que os impostos medran algúns deles, porque afortunadamente medra a poboación, creo que xa vou, igual que medra a construcción, pero non nos fagamos trampas. Non comparemos a Diputación que a Xunta de Galicia, por favor. É que vostede acaba de decir que o Goberno do Estado dou-nos casi 2 millóns de euros, porque nos toca. Pero Sánchez non tiña máis que facer, toca, non se mandou a buscar. Claro, a Xunta de Galicia danos o mismo nos últimos 10 anos, non, ainda baixan unhas partidas tal como vostede a recoñecer. E agora nos fala da Diputación. Mira, para que teña un dato, o orzamento da Diputación da Coruña son 222 millóns de euros. Sabe canto é o orzamento da Xunta de Galicia? 13.257 millóns de euros. Ese é o orzamento. E vostede compara o orzamento o que nos dá a Diputación, facendo trampas outra vez, porque sabe que dispón dos dados adicionais, comparando coa da Xunta de Galicia. Non nos fagamos trampas, a realidade é a realidade, é certo que no papel colle todo, pero os datos aí están. 13.257 millóns de euros e 222 ten a Diputación. E deses 222, vostede sabe sobradamente que cando remata o ano estamos cerca dos 2 millóns directamente para investigacións. Bueno, nada máis, se lle parece, procedemos á votación. Nós vamos a votar en primeiro lugar o punto primeiro, que é a aprobación inicial do Orzamento Xeral 2024, integrado polo Orzamento do Concello de Ames e o de Entidade Pública Empresarial Augas de Ames. Votos a favor? 8 votos do Partido Socialista, votos en contra? 8 votos do Partido Popular e do Espacio Común, abstencións, 5 abstencións do Bloque Nacionalista Galego. Como hai empate, xa ven o que dio o Barrón, procedemos a unha segunda votación, que en caso de repetirse a mesma, desempataría o voto de calidade do alcalde. Votos a favor dos orzamentos, 8 do Grupo Socialista, votos en contra, 8 do Espacio Común e Partido Popular, abstencións, 5 do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, queda aprobado, polo tanto, estes orzamentos. O punto segundo é a aprobación da masa salarial do persoal laboral do Concello de Ames e da Entidade Pública Empresarial Augas de Ames para o exercicio 2024.